inventa o futbolín, inventa a tralla brava, Alexandre de Fisterra, moito traballa. Año 37, guerra civil, Alexandre de Fisterra, inventa o futbolín, inventa o futbolín. Na década de 90, o maior influencer do país era un xabarín que saía na TVG. Millares de crianzas tiñan o seu cartón de asociadas ao Xabarín Club e ao longo do país un monte de grupos emerxían baixo a etiqueta do rock bravú. Os diplomáticos de Monte Alto, o Caimán do Río Tea ou incluso as incribles Páncreas achegaban á mocidade o orgullo pola cultura popular galega a través do rock no idioma propio. No entanto, nestes anos dáse un retroceso importante na transmisión interxeracional baixo a idea do galego non ser útil. As cidades crecen, o rural vai enfraquecendo. Ti te rozas metido na tasca, vendo como avanza a graxa da fritanga. Sinte o noso toque, zoupa e resolve, chega de Fisterra a paixón do deporte. Cando me decatei, era o centro deste único cortello catódico da televisión mundial. ¡Ai, santo! Se o galego é realmente unha lingua minoritaria regional dentro de España, ou se o galego non é nada máis que unha manifestación un tanto diferente dunha das tres grandes linguas de comunicación universal que saíron de Europa e se proxectaron no mundo, que isto é unha cuestión pendente que parece dar moito medo. Quero ser tambor, tambor está velho de gritar. O velho Deus dos homens, deixa-me ser tambor, corpo e alma só tambor. Só tambor gritando na noite quente dos trópicos. Termos un canal televisivo e unha emisora de radio foi un grandísimo logro. Eu diría que un dos máis importantes do século XX. Foi algo necesario, imprescindible non para o galego, pero foi ademais un acto como de fachenda do noso. Durante tantos anos negouse noso galego pois, na religión, na escola, nos medios de comunicación, nos xulgados, en todo o público, non estaba reducido ao ámbito do doméstico, que de repente normalízase que un medio de comunicación, ou dous neste caso, a Radio Galega e a Televisión de Galicia, nos falen en galego dende aquí, coas nosas cousas, coa nosa xente. Todo iso foi absolutamente ilusionante para os que o facían e alucinante, sorprendente e ilusionante para os que o vían. Por fin, a partir de 1985, chegouse a cumprir un soño. Ese soño consistía en que durante todas as horas do día podíamos escoitar boletíns informativos no noso idioma. E mesmo nalgúns programas, pois, foi posible que o país se vise nun espello. Foron anos moi bonitos e anos absolutamente necesarios. Eu lembro os compañeiros de deportes creando idioma para contar as cousas. Por exemplo, había nenos que eran castelán falantes e cando narraban os partidos decían frases que se escoitaban na galega como aquelo de a pelota pasou lambendo Pau Longueiro, non? Todo iso naceu da televisión de Galicia. Vamos a ver a onde vai o balón, centra, pero o balón recolle al velo. Chega Baltazar e segundo gol do Celta, gol de Baltazar. Nós é un país moi tolo. Os galegos son moi racionais, como din, sí, moi diplomáticos, sí, tamén son tolos, Obviamente, tamén tivo sombras. E entre esas sombras está, por exemplo, pois
a liña de conteúdos hiperenxebres. Outra das sombras foi a da escolla dos profesionais. O poder utilizou esas novas ferramentas como un feudo, como un couto privado, e converteu-no nunha axencia para colocar amizades. E unhas amizades que non tiñan un bon coñecemento do idioma, e o peor de todo é que non tiñan boa disposición para aprendelo. Non contribúe en absoluto a unha eficaz mellora do galego, isto é, a galeguizar o galego, a desespañolizalo, a tender unha ponte constante de coñecemento das outras variantes do común sistema lingüístico, por tanto do portugués europeo ou de caisquera outras manifestacións da lingua galego-portuguesa no mundo. No tanto, hai que recoñecer que houve realizacións, como o caso do Xabarín Clube, que marcou a xeracións. Eu non o vivín como crianza, vino si en persoas que aínda o lembran e con cariño, como unha marca. Eu creo que o Xabarín tivo ese gran éxito de ser un programa moderno e case que medio adulto, non, para os rapaces, e por iso arrasou con toda unha xeración. Probablemente o Xabarín represente de algún modo unhas posibilidades que despois se viron cortadas de algún modo. Cheguei a TVG cantando de orella cancións enteiras. Listo, empecé desde abaixo. Churras, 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 que jallo Esta xeración é a xeración central hoxe, e se recuarmos un pouco desde a entrada do galego na escola de modo regrado até esa xeración e até a actualidade, é onde está a maior perda de falantes, que por tanto, certamente non conseguiu, se ese era o seu obxectivo, modificar a situación sociolingüística. Eu entendo que é un fenómeno de libro, de manual, no crecimento dun proceso de fagotización lingüística. Estamos nun proceso de asimilación e ao mesmo tempo en que medra a conciencia social, medra tamén, sobre todo a través das camadas máis novas da sociedade, o proceso de alleamento, de castelanización. Na década de 90, o director xeral de Política Lingüística dos gobernos de Fraga cría o conceito bilingüismo armónico. Esta palabra de orden será que dirixirá as políticas lingüísticas dos gobernos da Xunta durante toda a década. Como a canção da força da vida, só tambor, noite e dia e noite, só tambor. O bilingüismo armónico é unha frase afortunada, unha expresión afortunada. E por que digo afortunada? Porque tentaba trasladar unha sensación de xustiza, de equilibrio entre as linguas, cando os fenómenos, o bilingüismo como fenómeno social, non como fenómeno individual, é, por principio, inestável, é conflictivo, de maneira consciente ou non, os usuarios das linguas nunha sociedade manteñen unha tensión que non ten nada que ver con armónico, nin siquiera con un suposto equilibrio que tentan trasladar con este concepto. Bilingüismo armónico é un invento que non ten o menor asento histórico nen científico. Era un conceito que quería, sobre todo, dar a impresión de que había unha pax e que a situación do galego e do español na Galicia eran situacións pacíficas. Certamente non era así.
só que eu penso que conseguiu diluir bastante as evidencias do conflito e dos problemas e ocultar en parte a falta de iniciativas ou a falta de vontade política de equilibrar a situación do galego. O tal bilingüismo como posesión individual non ten a menor capacidade ou virtualidade explicativa da situación social do galego. Se o que se quer é indicar a bondade de un 50-50, de un 50% exacto, iso, na realidade social e pública galega, está moi lonxe de existir. Resulta evidente para calquera observador con unha pequena distancia a perda progresiva de falantes ou de usos, por exemplo, entre as camadas máis novas ou a falta de introducción do idioma en determinados ámbitos. No ano 1999, Camilo Nogueira decide realizar as súas intervencións no Parlamento Europeo en galego reintegrado, como xa tiña feito o anterior eurodeputado Xosé Posada, de Coalición Galega. Este acontecimento dá lugar á publicación de artigos en volta da cuestión normativa no xornal La Voz de Galicia. A presenza do galego no Parlamento Europeo, primeiro a través de Xosé Posada, e posteriormente a partir de Camilo Nogueira, tivo unha influencia positivísima. Eses dous deputados fixeron un traballo extraordinario para o país, mas para a proxección internacional do idioma galego. Obrigado, señor presidente. Obrigada, señora comisaria. Así empezaba Camilo Nogueira as súas intervencións na Eurocámara. E cando fixo as primeiras, viñeron unha serie de eurodiputados e eurodiputadas portuguesas a felicitalo, a decir aquilo de que ven que fala aquí você a lingua de Rosalía, a nosa Rosalía, porque é a nosa e é a súa, e a da lingua común, a da lingua internacional. No ano 1999, eu aproveitei dúas circunstancias que existían na altura para tentar promover un debate público, que era uns depoimentos que foran feitos polo na altura presidente do Consello de Cultura Galega, Carlos Casares, e as intervencións de Camilo Nogueira. E entón redixín un texto nos máximos reintegracionistas e falei con Arturo Lezcano, que era na altura o chefe de opinión do La Voz de Galicia. E así comezou aquel frutífero debate en que emerxeron opinións xa coñecidas e outras persoas e opinións que non estaban sobre a mesa. Ali houve sectores que se pronunciaron que viñan da empresa, por exemplo, ou mesmo da banca, claramente nunha orientación reintegracionista. O que permitiu descubrir foi algo que era evidente, que dentro dos que amamos o idioma galego, as coincidencias eran infinitamente superiores ás diverxencias. Señor Presidente da República de Portugal, como galega, sinto-me emocionada de falar na nosa língua no Parlamento Europeu. Queria agradecer à deputada Miranda ter falado num magnífico portugués de inspiración gallega. A amplitude de que nos dá irnos cara á lusofonía con todos os países que integran esa comunidade lingüística e ademais co relacionamento con outros estados, é unha oportunidade que non hai que ser moi listo para vela, é que está aí diante. Cada vez a xente máis razoável, sexa ou non defensora da aproximación lingüística galego, do reencontro galego-portugués, non?
por unha cuestión moi simple. Vivimos nun mundo interconectado e non aproveitar a canle que significa a intercomprensión lingüística sería ridículo, non? E ademais ver que temos unha oportunidade internacional moi grande, de relacionamento con todos eses países, o importante que é estar en común e sobre todo normalizar en Galiza a presenza do portugués non como unha lingua estranxeira, que aí está a clave, sino como nosa tamén, non? O portugués é para nós unha oportunidade, por exemplo, de expansión dos produtos culturais e non só expresados no noso propio idioma. Creo que é non mirar para Portugal, para o Brasil, para os países africanos de expresión portuguesa é unha falta de visión incluso comercial da nosa aportación cultural ao mundo, non?